Bueno, estamos vendo esta mañán, parece ser que as decisións parecen ser diferentes según os gobernos, e, bueno, polo que recollen os medios de información, algúns sitios acuden, outros non, é o que podo decir, e o que teño dito moitas veces, celebro moito, non estar nesta situación en Galicia, eso fala moito do sentidinho dos galegos, e, e de evitar extremismos que ás veces levan a estas situacións que non teñen moito sentido. Eu, sinceramente, vendo... Eh, dende fora, entre comillas, dado que Afortunadamente non temos esta situación en Galicia Non parece ter ningún sentido que por simplemente ser solidarios E reclamar unha planificación da política migratoria do goberno de España Pero aceptar as propostas de, de número de, de acollemento Que se nos fixeron ante a conferencia sectorial Que só sirva como argumento para romper gobernos Non ten ningún sentido e mostra unha vez máis Que canto menos se goberne con este mismo, na miña opinión, me Entón, foi un erro pactar con eles hai un ano? No, eh, o pacto que se fixo foi precisamente para poder conformar gobernos e eh, creo que é absolutamente lexítimo, pero despois, unha vez que os gobernos están conformados, teñen que funcionar aceitadamente. En esta decisión concreta, que da que eu estou falando, non me podo meter en nada máis, creo que, sinceramente, Vox non está acertando, non sei se responde a outra estrategia, pero, sinceramente, creo que non está acertando, e os meus compañeros presidentes e presidentas autonómicas creo que están actuando dun xeito solidario e correcto. O PSOE di que o PP ten certa obriga de pactar ou debería pactar a reforma da lei de estransería? Bueno, si o PSOE quere que se pacta a lei de estransería, o primero que ten que facer eh, as cousas mínimamente ben, que Se nos dera prácticamente sin tempo eh, na conferencia sectorial, tamén a Comunidade Autónoma de Galicia, tamén a Asunta de Galicia, como moi poucas horas, Unha, un tema tan complexo, iso demostra que o que queren é, como sempre, facer política de corto plazo eh, e non realmente chegar a acordos. Insisto, se hai que facer cambios, o que hai que facer é falalos con tempo, planificalos e chegar a a conclusións e a acordos eh, se si procede despois de saber realmente o que estamos pactando e escoitarnos a todos. E iso non pasa porque se nos entregue o texto que se pretende aprobar con apenas unhas horas. Non ten ningún sentido e eu agardo que o Partido Socialista se dé conta de que aquí estamos eh, falando de cuestións sociais eh, moi importantes, eh, que non faga esa política de corto prazo a que cada vez non este máis acostumbrado.